Normalmente sempre ou esta última temporada pois estou na Galicia interior, pero hoxe estamos moi pertiño do mar. Estamos na desembocadura do río Orxas. Aquí ao lado está a Ría de Aldán, o porto mismo. Isto que vedes detrás miña é o pazo de Aldán. Ali un pouquiño máis a igrexa parroquial. Pero vim aquí pois para contar unha cousa un tanto particular. Sabedes que aínda fai uns días escribimos de rituales relacionados con sarcófagos. Pois falábamos da Virxe da Xeitosa, Xestosa, digo, Xestosa, lá na parroquia de Prado, en Covelo. Falamos tamén, bueno, a Xestosa que se facía un ritual para curar determinadas dolencias da pel. No que se botaba pan dentro do sarcófago, alimentado coa agua, pois isto parece ser que daba determinados remedios, determinadas curacións, non? Determinados milagres. Tamén xa fai un tempo falamos con outro sarcófago, o de San Guillerme, alá en Fisterra, no que pois parece ser que cando alguén tiña problemas de fertilidade, as parexas iban ali e no sarcófago, pois facían o que hai que facer para ter fillos, non? E hoxe vimos a este sarcófago que vedes aí detrás miña, está aquí, entre a igrexa parroquial, o pazo de Aldán, a desembocadura do río Orxa, o puente medieval que hai ali, xa un sitio moi coñecido, o sarcófago menos, pero este, pois non hai ningún culto que eu coñeza relacionado cos milagres, a curación, pois non. Pero si hai un determinado culto, unha determinada lenda que dice, de feito chamanlle a cama do xudeu ou a cama do demo, dice esa lenda que todos os sábados de cada semana o demo ven aquí porque queda citado con unha muller. O demo ten unha suerte terrible, porque queda citado con unha muller e se supón que aquí pois manteñen relacións sexuais e fruto desas relacións parece ser que o demo ten un fillo cada semana. Se entendemos de que este sepulcro pode vir a Edad Media, fijarse o demo cantas relacións tuvo con mulleres, parece ser que cada unha diferente, e cantos fillos hai do demo polo mundo adiante. E entonces habrá que botar cuentas, facer números, desde lá do siglo XII hasta nosas fechas, saber cantos hai. Pode ser que moitos, porque tamén hai moita maldade na sociedade, vai ti a saber se todos eses saliron de aquí, esas xentes de mal facer. O tema é, por certo, dicen que o demo é bastante escandaloso cando mantén relacións sexuais e que incluso se escoita. Eso diz a lenda. Eu por si acaso non vai a ser que o demo cambiara de data e que vai a vir hoxe e que me encontro o demo na cama, que entón sí que podría ter un grave problema. Así que eu deixo dende aí, escribirei algo no blog desta curiosa lenda do Morrazo e así mo contaron e eu así o conto. Pero se a xente dice que aquí ven o demo, os galegos somos xente seria e moi rigurosa, seguro que ven o demo, non o dudar. Hasta logo entón, unha aperta, déixome que pode vir o demo. Ata...